Benvidos a Santiago Si. Hoxe no programa imos falar co otorrinolaringólogo Andrés Soto, que tamén é membro da unidade de otoneuroloxía do CHUS, do Complexo Hospitalario Universitario aquí de Santiago. Andrés, benvido. Moitas gracias. Primeiro, claro, a xente preguntarase, porque otorrinolaringólogo, máis ou menos, si que xa todos nós máis ou menos ubicamos cal pode ser a súa especialidade, pero claro, cando xa algo ten a palabra neuroloxía, non? Otoneuroloxía, que fai exactamente a unidade onde vostede traballa? A otoneuroloxía é a parte da otorrinolaringoloxía que se dedica a estudar e a tratar os doentes con vertixe. Como moitas das vertixes, non todas, pero moitas das vertixes están originadas por doenzas localizadas no ouvido interno, iso é o que explica que a otoneuroloxía seña unha parte da otorrinolaringoloxía. E o nome non é enganoso, porque iso é aquí en España, en algún outro país de Europa, pero hai moitos países de Centro Europa, en Alemanha, en Gran Bretaña, e tamén en Estados Unidos, onde a otoneuroloxía, a diagnosis das vertixes non a fan os otorrinolaringólogos, non a facemos nós, sino que fan os neurólogos. Os neurólogos? Sí, é unha especialidade, unha subespecialidade a medio camiño entre a otorrinolaringoloxía e a neuroloxía, pero o que fai é iso, estudiar os pacientes con vertixe, os doentes que teñen alteracións do equilibrio e vértigo. Claro, cando falamos de vertixe, falábamoslo vostede máis eu antes de comenzar a entrevista, como é algo que se non é dado por unha serie de síntomas, non? Como pode ser a xente que lle revolve o estómago, lle dá vómito ou así, vostede máis eu podemos ter un aspecto absolutamente normal, aínda que teñamos vertixe, a xente non entende o limitador que é esta doenza, non? Efectivamente, un dos problemas dos doentes con vertixe é ese, que é difícil para o seu entorno percibir o realmente discapacitante que é, as limitacións que lle supón. A vertixe é sempre unha sensación falsa de movimento, do entorno, das cousas que rodean a un con respecto a un mesmo, ou de un mesmo con respecto ás cousas. Realmente esa sensación mantida no tempo, repetida, moitas veces violenta, con sensación de que as cousas viran e dan voltas alrededor de un, son absolutamente limitantes, xa non para determinadas profesións, pois albaneles que se sumen a andamios ou conductores, senón para a vida normal de calquera persoa. É moi limitante. A min estaba a me vir a cabeza, non sei se é o mellor exemplo, pero sei que vai ser moi gráfico, para algunha xente nova ou para xente máis ou menos que poda ter unha vida nocturna un pouco activa. Que ven sendo unha vertixe máis ou menos para xente que en algún momento padecemos, é como cando te pasas de copas, chegas a casa, queres dormir e dis isto de todo me dá vueltas, non? Pois imaginade iso, pero con absoluta serenidade, e cun malestar constante, non? Que iso xurde da nada. É moito máis intenso, en moitas ocasións con náuseas, con vómitos, en moitas ocasións acompañados de outros síntomas. Fotofobia, falábamos. En pacientes con migraña, fotofobia ou fonofobia, que molestan os sons. En pacientes con vertixe de orixe no ouvido interno, moitas veces o problema se acompaña de perda de audición ou de acúfenos, de sonidos nos oídos. Realmente é unha... De sons nos oídos? Sí, os acúfenos. O oído interno é unha parte do ouvido que se encarga da audición e que se encarga do control do equilibrio. Cando unha enfermidade, cando unha doenza afecta todo o ouvido interno, podese alterar a parte vestibular, que é a encargada do equilibrio, e, polo tanto, a persoa sinte vértigo, o seu equilibrio está alterado, e sinte vertixe, pero tamén se pode alterar a parte coclear, a encargada da audición. Pode escoitar peor e pode ter sonidos nos oídos, os acúfenos, os tinnitus, que son, en ocasións, case tan limitantes como a propia perda de audición. Vostede di algo así como que a vertixe non é unha enfermidade, senón que é un síntoma. Efectivamente, a vertixe podería ser algo equivalente, por exemplo, á dor de cabeza. Cando un lle doe a cabeza pode ter moitas causas esa dor de cabeza. Coa vertixe sucede o mesmo. A maior parte das vertixes están originadas por problemas, máis ou menos banais no ouvido interno, pero tamén hai vertixes de orixe neurolóxico, originado por problemas neurolóxicos. A máis frecuente, afortunadamente, é a vertixe asociada a migrañas, xaquecas,
bueno, non é un problema grave, pero excepcionalmente algúns problemas neurolóxicos graves, algún ictus, algún tumor cerebral, pode debutar tamén con vertixe. Non o digo para alarmar, porque no 90 e moitos % dos casos a causa da vertixe é unha causa banal, case sempre orixinada no ouvido interno, pero é un síntoma. Simplemente sabendo que unha persoa ten vertixe non podemos saber cal é a causa desa vertixe, hai que explorar, investigar, orientar o diagnóstico. Vostede dicía tamén, antes de comenzar esta entrevista, que aproximadamente máis da metade da poboación nalgún momento da súa vida, pode ser algo puntual, vai padecer vertixe. Unha parte moi sustancial da poboación, máis da metade, algúns estudos falan do 60%, outros ata do 80%, en algún momento da súa vida terá algunha crise de vertixe. Evidentemente, non ten nada que ver a persoa que ten unha vertixe nun momento puntual, uns minutos ou un día e que non se repite nunca, que aquelas outras persoas que son as que realmente sufren un problema que ten vertixe repetida ou inestabilidade, desequilibrio repetido como consecuencia dunha vertixe. Eso realmente si é algo problemático e limitante, eso pode afectar aproximadamente un 10% da poboación, pero que todos teñamos unha experiencia de vertixe, case todos, 60%, 70%, 80%, case todos. E hai grados de vertixe? Sí, hai diferentes tipos de vertixe, a máis típica, digamos, a máis característica é a sensación de xiro, a sensación de que as cousas viran alrededor de un E que non para. e que non paran. Eso pode durar segundos, pode durar minutos, pode durar horas ou pode durar días. Pode ser un episodio único, cando é un episodio único case sempre máis longo, de días de duración, ou poden ser episodios repetidos e moitas veces imprevisibles. Unha das doenzas tamén máis características, a enfermidade de Menier, consiste en eso, en episodios repetidos de crisis de vertixe rotatoria de minutos ou horas de duración, cunha aparición imprevisible, imprevista, que resulta, como dicía antes, moi limitante. Outro tipo de vertixe... E neste caso, por exemplo, que dicía vostede, son crises que poden durar minutos ou horas, pero que é como cíclico, non? Como chamou? Menier. Enfermedade de Menier. E cando alguén se enfronta a este tipo de doenzas, que se fai? Hai diferentes estrategias de tratamento, desde tratamento con fármacos, con pastillas, non? Con medicamentos que melloran a circulación de líquidos dentro do ouvido interno, ou con medicamentos que producen unha sedación do ouvido interno para limitar as crisis, pero cando estas son moi limitantes, cando son moi repetidas, cando son moi intensas, a estrategia final consiste en destruir o oído. Nos facemos ciruxías ou inxectamos sustancias no oído para matalo, para destruir a parte do oído responsable do equilibrio e, polo tanto, que non seña capaz de xenerar vertixe. É dicir, pode chegar a ese nivel de agresividade no tratamento. Pero é tremendo, non? En algunhas persoas, sí. En algunhas persoas, sí. E tamén a solución, que ás veces é mellor non saber que é o que están a facer realmente, sino que supoño que o único que era a persoa é que lle solucionan esa absoluta incapacidade. Cando unha persoa está sofrindo crisis repetidas de vertixe semanais, a veces máis dunha por semana, imprevisibles, no sentido de que, bueno, pois un pode estar no seu traballo nun acto social e moitas veces ten que interrumpilo. Eso supón unha limitación importante para a súa vida cotiá. Esas persoas aceptan de bon grao a perda da audición dese oído. Perdese a audición dese oído? Habitualmente, sí. A audición neses enfermos habitualmente xa está deteriorada, pero pérdese por completo. Se a consecuencia desa pérdida de audición ou se o que se consigue con esa pérdida de audición é eliminar as crisis de vertixe. Moitas veces queda como secuela unha sensación de inestabilidade, de borracheira, unha resaca estándar, digamos, que se vai compensando e mellorando pouco a pouco. E a vertixe é algo que nos, quero dicirlle, canto antes a ataquemos, antes vai ter solución, se a deixamos pasar, os graus non dependen de nós? Depende da causa da vertixe. A mensaxe cando un ten vertixe, que se consulte, que se estudie. Primeiro, porque hai algunhas enfermidades que xeneran vertixe que teñen unha solución moi sinxela. A causa máis habitual de vertixe é a vertixe posicional benigna, que é a persoa que cando se deita na cama ten sensación de que todo dá voltas e cando se ergue tamén, e só lle suceden determinados movimentos. Esa é a causa máis frecuente.
Orixínase porque unhas pequenas partículas de calcio do ouvido interno, as otoconias, desplázanse de sitio. E a solución, o tratamento... Por unhas partículas? Sí. A solución é facer unha maniobra, é algo é medicina física, é facer unha maniobra, mover a persoa para recolocar esas partículas. Eso é moi efectivo, polo tanto, porque debe consultar un pronto se ten vertixe, porque é moi probable que se lle poida resolver dunha forma moi rápida, moi sinxela, sen tratamentos e moi eficaz. E se estamos hablando de vertixes que se cronifican, a enfermidade de Menier, canto antes sexamos quen de dispoñer tratamento, de empezar con tratamento farmacolóxico, máis posibilidades teremos de non chegar a ter que ao final facer unha cirurxía, por exemplo, de destrucción do ouvido interno. Hoxe no programa estamos a falar co doutor Andrés Soto sobre vertixe. El forma parte, membro da unidade de otoneuroloxía daqui do Chus. Facemos un pequeno parón nesta conversa e continuamos a falar con el. Libraría Couceiro, no corazón de Compostela. 5 plantas cunha ampla oferta para todo tipo de públicos. Literatura infantil e galega, guías de turismo, novidades en español. Dispoñemos dunha sección con numerosos exemplares en oferta. Na Praza de Cervantes, Libraría Couceiro. Hoxe trataba de buscar un nexo en común para as tres publicacións, pero o único nexo que hai en común é a variedade. É que son libros. É que son libros, efectivamente, que son libros en papel, que están editados en Galicia e que contan historias. Pouco máis, Contan sí. Historia e historias. Bueno, pois comezamos ca historia logo. Ca historia das historias. Sí, Historia das historias de Galicia, unha edición de Isidro Duber, que acaba de publicar Xerais, e nela o autor fai como unha compilación de distintas historias de Galicia, pero non sei como explicalo. Cada autor adícase a unha etapa determinada, non? Entonces, a primeira parte para él, para Isidro Duber, na que explica, fala un pouco de todas esas historias, de como foi vendo cada unha delas, das distintas opinións, como se pode ver a historia. Inda sendo historia, pódese ver desde distintos puntos de vista. Sempre. El, por exemplo, pero que se falou moito dos séculos escuros en Galicia, sí. E Isidro Duber, digamos que discrepa un pouco no sentido de que di que é imposible que durante séculos non houvese nada digno de mención, que fose tan escuro como para non haber nada digno de mención. Serían case os séculos negros, máis que os séculos escuros. Pero se a actualidade xa podes ver dende diferentes prismas, dependendo a fonte a que ti te achegues, claro, a historia que non hai ninguén para defenderse, non? Efectivamente, claro, non son historia. E ainda que houvese, imagínate, estamos no mesmo que agora, ainda que houvese, seguramente serían opinións isto de historia, para mí, encontradas. Porque me veo agora a cabeza, é como os marcos, cando se movían un pouco os marcos. Claro, vas movendo un poquinho un marco da historia, outro poquinho un marco da historia, e ao final, co paso do tempo, bueno, pois... Bueno, pois o autor, que é catedrático de Historia Moderna aquí na Universidade de Santiago, pois fala un pouco desas discrepancias ou desas diferencias que hai entre a propia historia, dependendo dos historiadores. Como dicía María, pois son historias arredor da importancia que tiveron os celtas na nosa cultura, sobre a orixe do vello reino de Galicia, a doma e castración da nobreza, os séculos escuros, o fusilamento dos mártires de Carral, o suposto atraso secular de Galicia. Bueno, pois son varias historias recollidas nesta Historia das historias de Galicia, de Isidro Duber, que, como di María, o que fai é unha compilación. El escribe, creo que ten un par de... e aquí ten outro. Pero, por exemplo, está Ofelia Rey Castro, está Enrique Monteagudo, está Ramón Villares, está Emilio López Iglesias, Anselmo López Carreira, Lorenzo Fernández Prieto. Bueno, o que fai unha compilación de diferentes autores que falan ao redor da historia das historias de Galicia. Como dicimos, é unha compilación deste home, de Isidro Duber, que é catedrático de Historia Moderna. E agora, pois mira, Manuel Núñez Ingala preséntanos Camiños na auga. Esta é unha novela. Sí. A historia parte, o seu protagonista chamase Simo, e é un albino en África. Xa te podes facer a idea, xa comezamos ben. Pois, Bueno, comezamos ben, digo, porque os albinos en África, bueno, son como, moitas veces son como están prácticamente condenados a morte, porque ademais utilízanos efectivamente en bruxería, bueno, Pois o protagonista, o que nos conta Núñez Ingala é o percorrido que fai o protagonista para escapar desa realmente condena a morte que ten no seu país, non?
o autor colleu unha historia real, de feito o nome, Simo, ten as mismas letras dun protagonista real, dun rapaz albino, que el leu a noticia na prensa hai anos, e a partir de aí, digamos que lle quedou así no machín hasta que volveu a reenganchar outro tema parecido e dixo, a partir de aí podo sacar unha historia, di que todo é ficción, é dicir, el non coñece o rapaz, non sabe a súa historia, simplemente el, unindo cabos, pois foi relatando esa historia. Despois, si é certo que ten un final feliz, pero tamén a historia real ten un final feliz, porque el despois buscou datos sobre o verdadeiro protagonista, que hasta certo punto de onde xurdiu a idea, e está en España, traballando. Sí, o verdadeiro protagonista. Pois Manuel Núñez Singala colle unha historia real, como fan moitos creadores, e ás veces ou moitas veces a realidade é a fonte na que se basea despois a ficción, e para crear unha historia ficticia, unha historia inventada. Sí, pero que trata non só realmente trata o tema dos inmigrantes actualmente, dos que son expulsados, dos que chegan aos países, pateras, todo eso. Estaba vendo que hai como os nomes dos capítulos, os títulos dos capítulos son como nomes. Malaika, aquí había... Sí, porque son nomes de protagonistas e nomes de sitios. Kinshasa, pois, bueno, ten moi boa pinta esta novela de Manuel Núñez Singala, Camiños na auga, como dicíamos, a historia de Simo, un rapaz albino en África que marcha dun futuro pois nada prometedor. Os nomes que eran... Cascarolo, Carolo, Arolo e Rolo. Vale, pois comezamos. 4 cascarolos, e os cascarolos, o nome que dá, que é o primeiro irmán, son 4 irmás caracois. Claro. Aquí Marilar Aleixandre, neste caso con ilustracións de Enjamio, fálanos da aventura destes 4 irmás que viven nun parque, os caracois. Estaban a mar de ben ali. Están a mar de ben, pero ali de repente empezan a lousar o parque, e teñen que fuxir, porque non é o seu hábitat. Digamos que por medio dun contiño para nenos nos narra un pouco eu diría incluso o avasallamento que estamos facendo os homes sobre o medio natural. É como unha das cousas que teñen que facer é atravesar unha cidade, atravesar un cruce, digamos. Mi madriña, poñendo a súa vida en perigo. Efectivamente, o que lles pode costar a visión de que pensarán os caracois, por exemplo, onde nos... Estes 4 caracolos. E buscan, pois, outro sitio onde os deixen vivir tranquilos, por decirlo algún xeito. Estes 4 cascarolos. Cascarolos. É ben bonito, con as ilustracións moi chulas, moi sinxelas, diferentes. Ese é porque, por exemplo, o cascarolo, que é o irmán maior, pois considérase que ten unha cuncha tan bonita e tan grande como un balón de fútbol. Como un balón de fútbol, moi ben. Pois temos de Marilar Aleixandre 4 cascarolos con ilustracións de Enjamio. A historia dese rapaz albino que fuxe de África, un pouco tratando de que a súa vida teña un futuro. Nesta novela, baseada nun feito real, pero simplemente baseada, colle Manuel Núñez, colle a idea e despois ficciona, Manuel Núñez Singala, Camiños na auga. É a historia das historias de Galicia nunha compilación levada a cabo polo catedrático de Historia Moderna, non? Sí, de Historia Moderna, Isidro Dubert. 3 recomendacións, a verdade, moi apetecibles para un tempo de chuvia, para estar metido na casa, tranquilamente lendo. E lendo. Ata vindeira semana. Hoxe no programa estamos a falar co doutor Andrés Soto, que é membro da Unidade de Otoneuroloxía do CHUS, é otorrinolaringólogo, como non, e estamos a falar de vertixe. E eu queríalle preguntar, o oído, con todo o importante que para nós, falábamos do equilibrio, por exemplo, a necesidade do sentido de escoitar ben, non? Todos botamos as mans á cabeza cando nos din que podemos perder un tanto por cento da audición, que é como moi importante. Non lle prestamos a atención aos coidados que se merecen?
non só non lle prestamos a atención que se merece, senón que cada vez na nosa sociedade somos máis agresivos cos nosos ouvidos. Un dos principales axentes externos que agrede o ouvido son os sonidos fortes, os sonidos intensos, os ruidos. Nas nosas cidades hai ruidos de intensidades moi altas. Non, é que estaba a pensar en dúas cousas que dependen de nós, xa non da contorna, sino que dependen de nós e que todos pecamos día a día nesto, a maioría de nós, non? Que son dúas cousas moi sinxelas. Unha é os malditos bastoncillos dos ouvidos que poñémonos, aínda que poña un debuxo moi grande na caixa que di non meter dentro do oído, estamos aí raña que raña dentro do oído, e outro é poñer uns cascos en música a uns volumes que realmente non son os axeitados, non? Para coidar é unha parte do noso corpo. Totalmente de acordo coas dúas consideracións. Os bastonciños deberían estar absolutamente proscritos para o ouvido. O clásico que se di é que os ouvidos se limpan cos cóbados. É dicir, non hai que meter nada dentro dos ouvidos, que teñen un mecanismo de autolimpeza natural e que canto menos os manipulemos mellor, porque podemos dañar a piel que recubre o conducto auditivo, podemos introducir xermes, podemos eliminar a flora normal. O sea, non utilizalos nunca. En absoluto, para os ouvidos. Sí. Vale. En canto aos cascos e a exposición a sons intensos, o tema non son os cascos, é o volume. O volume. O ouvido vai se ir desgastando co paso dos anos. É normal que unha persoa maior teña unha audición peor que unha persoa nova. Eso, ademais, é moi habitual na nosa poboación, que é unha poboación maioritariamente envellecida. Pero se ese desgaste natural lle imos engadindo factores externos que o aceleran, como a exposición a sons intensos, é probable que en poucos anos encontremos audicións que ora son normais aos 70 anos ou aos 80 anos en persoas de 50 ou de 60 anos. É dicir, todo aquilo que sexan políticas sociais que nos permitan protexer os ouvidos da exposición a sons intensos, a sons ambientales e tamén a sons de ocio, digamos, será algo beneficioso cara ao futuro para a nosa audición. E así como co paso do tempo, cando nos vamos facendo maiores, pois imos facendo diferentes chequeos, non? Imos mirando diferentes partes do noso corpo, é moi común que, digamos, imos ao oftalmólogo, non? Porque hai un par de anos que non vou, pero realmente é a pouca xente, se non é por un problema, e escoitei, vou ao otorrino a ver como... Pois sería algo que estaría plenamente xustificado e que ademais é unha exploración moi sinxela, non é cara para o sistema público, é unha exploración incruenta, avaliar a audición e tamén avaliar o equilibrio. O equilibrio pódese tamén medir, o equilibrio dependendo do oído, pero o equilibrio global da persoa. Unha cousa que estamos facendo desde hai anos é a rehabilitación vestibular, o reentrenamiento do equilibrio en persoas que teñen inestabilidade, en moitos casos secundarias a vertixes. Pero as persoas maiores, polo propio paso dos anos, van perdendo tamén capacidade de equilibrio. De feito, as caídas, as mancaduras polas caídas, as fracturas, son moito máis frecuentes en persoas maiores que en persoas novas. Pois detectar esas persoas maiores con risco de caída por un mal equilibrio e tratalas preventivamente con rehabilitación vestibular sería algo tamén moi positivo, non só para a persoa, senón para o sistema sanitario, que aforraría moitísimos cartos na atención ás fracturas derivadas desas caídas. Sería lóxico que a partir dunha determinada idade, 50-60, se fixese de forma sistemática unha avaliación de audición periódica cada 2 ou 3 anos e tamén unha avaliación do equilibrio. Vou facer unha pregunta, que o mellor é a pregunta máis estúpida que lle fixeron Seguro que non. Na historia, pero veu unha cabeza agora. Por que hai xente que a unha determinada altura temos máis vértigo que outro? Quero dicir, se eu particularmente, se eu estou nun edificio de 8 plantas e me asomo a ventana, son unha persoa que automáticamente o meu corpo bota para atrás, e hai outra xente que está absolutamente tranquila. Eu teño unha sensación como de vértigo, non? Depende das estrategias que cada quen empregue, estrategias inconscientes para manter o seu equilibrio. O equilibrio depende de 3 informacións: a que envía o ouvido, o oído interno, a vista e a musculatura e as articulacións. E o cerebro integra esas 3 informacións. Aquelas persoas que dependen moito da vista para manter o equilibrio van notar unha gran inseguridade cando a referencia visual
non este próxima, cando este, por exemplo, no borde dun precipicio e non haxa nada adiante, porque o resto das referencias sensoriais que percibe do oído, da musculatura, do tacto, dos seus pés no chao, botan en falta esa referencia visual. Outras persoas que non utilicen tanto a vista, que non dependan tanto da vista para manter o equilibrio, non terán problemas cando sucede eso. Pero isto levado a outra escala, hai persoas que se están a oscuras son capaces de camiñar con seguridade e manterse de pé, e hai persoas que as escuras, polo tanto, sen referencia visual, teñen tamén moitas máis dificultades. Son as estrategias que empregamos, que son individuais, que son inconscientes, que son involuntarias, e que nunhas persoas domina a utilización e o aproveitamento dunha información sensorial, ouvidos, vista, propiocepción, musculatura, ou outra. É curioso, porque ao final sí, é ben curioso. Pero todo eso podes entrenar. É dicir, se hai algunha persoa, por exemplo, unha persoa que ten que traballar en alturas, e que ten podes entrenar para que sexa capaz, para que o seu equilibrio e que o seu cerebro sexa capaz de integrar e de aproveitar máis a información dos ouvidos e da musculatura e non depender tanto da información visual. Que eu estaba a pensar que incluso a sensación de cando un avión despega e te sintes, cando xa se estabiliza, eu particularmente teño un momento en que me sinto como que Claro, porque a información vestibular o dos ouvidos está variando, a información... Por que nos mareamos nos coches? Por que se un vai lendo nun coche se marea? Efectivamente. Porque a información visual é errónea. A información visual mantén a vista á mesma distancia do libro ou da tablet que vai lendo, e polo tanto os ollos, o que lle din ao cerebro é non me estou movendo. Sen embargo, os ouvidos, que o que perciben, sí que estou movendo. O cerebro non integra esas dúas informacións, non cadran, é polo que un ten sensación de vértigo, sensación de mareo. De vértigo non, de mareo no coche, a cinetose. A vertixe é unha doenza de mulleres? A vertixe é unha doenza dos dous sexos que é un pouquiño máis frecuente en mulleres en algunhas das patoloxías. Por exemplo, a enfermidade de Meniere é algo máis frecuente en mulleres. Algo máis frecuente en mulleres, sen que se saiba por qué. A vertixe en relación coa idade é máis frecuente en mulleres porque hai máis mulleres que chegan a idades avanzadas que homes. A vertixe posicional benigna non ten predilección de sexos, é un pouco máis frecuente en mulleres, pero dependendo da causa da vertixe, da patoloxía. E a idade? Sí, é máis frecuente en persoas maiores, depende de novo da causa da vertixe, pero a vertixe relacionada co envellecemento é obviamente máis frecuente en persoas maiores. A vertixe posicional benigna pode darse a calquera idade, ainda que tamén é máis frecuente en persoas maiores, porque probablemente cos anos a suxección desas partículas de calcio que eu decía que se desplazaban sexa menor e tendan máis a desplazarse. A enfermidade de Meniere é máis frecuente en persoas de mediana idade, dependendo da causa. A migraña, ou a vertixe asociada á migraña é máis frecuente en persoas máis novas, 20, 30, 40 anos. En principio máis en persoas maiores, pero depende moito da causa, da orixe da vertixe. E hai vertixes agochadas que amosan outros síntomas que non son os típicos que dicíamos de teño un mareo, non son quen de estar con luz. A vertixe non sempre é sensación de que todo dá voltas. Cando un vai ao hospital ou a urxencias ou ao médico dicindo que todo lle dá voltas, non hai dúbida de que iso é unha vertixe, sexa cal sexa a causa. Pero hai algunhas vertixes ou algunhas alteracións do sistema vestibular que o que dan é inestabilidade, é sensación de desequilibrio, sensación como de borracheira, pero sen sensación de movimento do entorno. Moitas veces esas vertixes se pasan desapercibidas porque se buscan outras causas, se buscan causas cardiolóxicas, baixadas de tensión, baixadas de glucemia, e realmente poden ter unha orixe vestibular. Pero isto non ten nada que ver con hábitos de vida, non? Non ten nada que ver con hábitos de vida, depende. De novo depende. Por exemplo, a vertixe posicional benigna, esa liberación desas otoconias, desas partículas, é máis frecuente en persoas que reciben traumatismos craneoencefálicos, é máis frecuente despois dun accidente, despois dun encamamento. A enfermidade de Meniere parece asociarse con un maior consumo de sal. Persoas que consumen máis sal ou que consumen excitantes teñen, se non máis enfermidade de Meniere, crisis máis severas da enfermidade de Meniere. Todo aquilo que daña os oídos, os sons, sustancias tóxicas, poden dar alteracións do sistema vestibular e, polo tanto, alteracións do equilibrio. Por exemplo, algo que vemos cada vez con máis frecuencia son alteracións de equilibrio, vertixes crónicas,
en relación con determinados tratamentos farmacolóxicos que son necesarios para resolver problemas moi graves, cancros, pero que teñen como efecto secundario un daño do ouvido interno e, polo tanto, do equilibrio. Pero a nivel, xa vai rematar, un pouco a nivel usuario, non? A nivel do día a día, non? Deberíamos ser un pouquiño máis comprensivos que as persoas que padecen vertixe, porque aínda que de apariencia todo este ben, o que está a vivir, isto sí que é, a procesión vai por dentro, non? É un síntoma efectivamente moi limitante, e moitas persoas teñen a percepción de que non son comprendidas ou que non son valoradas na limitación que lle supón polo seu entorno, a veces polo entorno máis próximo, pero por todo o seu entorno. Realmente, que todos teñamos, ou casi todos teñamos en algún momento da nosa vida algunha vertixe, se nos permite valorar na súa xusta medida o que limita os doentes. Doutor Andrés Soto, moitísimas grazas por vir e por ser tan clarificador no mundo do equilibrio, da vertixe e do ouído. Un placer. E quedámonos con eso, non os volumes altos e os bastonciños para o ouvido. Pero que sexa menos para o ouvido. Moitísimas grazas, doutor. Pois, xa ven, esta foi o que nos contou hoxe alrededor da vertixe do equilibrio do noso ouvido o doutor Andrés Soto. Nos marchamos, estamos en Santiago Sí e en Correo Televisión. Sexan moi felices.